Agora van a chegar a un acordo. Unha esmola para que a xente deixe de protestar. De reclamar o que é xusto. Pero ti máis eu sabemos que non se trata de subir nin o 1 nin o 3%. O que está realmente en xogo é o sistema público e universal de pensións. As nosas pensións non dependen nin do Pacto de Toledo nin dos orzamentos do Estado. O único que garante a pervivencia da túa pensión son as políticas públicas que se opoñan á xenda neoliberal marcada polo poder. Por isto temos que mobilizarnos, temos que loitar, temos que defender o que é noso. O que queren os partidos do sistema e os seus sindicatos é favorecer os fondos privados de pensións. Facer negocio con noso esforzo, especular co froito dos nosos traballos, dispoñer dos nosos aforros. Queremos emprego de calidade para aumentar as cotizacións. Exiximos o recoñecemento do dereito á xubilación aos 65 anos. Que se calcule a base reguladora polos últimos 15 anos. Garantir a actualización anual en base ao IPC. Reclamar para Galicia a xestión da Seguridade Social. Infórmate, mobilízate, loita pola túa pensión e pola da xente que ven detrás. Galiza ten as pensións máis baixas do Estado español. Así estamos. Por ti e por todos os que veñen detrás.